Quando a maré sube, a água chega às nuvens. Eu sou Miguel. Eu sou Miguel Ángel, un neno moi divertido. Invento sempre artiluxos e todos quedan sorprendidos. Gústame aprender, cantar e dibuixar. Disfruto moito lendo, encántame estudiar. A primavera xa chegou, xa se ven as flores de distintos tipos e de variados cores. Os días medran cada día máis, o sol comeza a quentar, os paxariños cantan, os nenos poñense a corretear e saltar. Por fin se foi a choiva, que fixe moitos estragos, foi sen decir adeus e sen pagar os danos. Tamén se ven as abellas salir das súas colmeas, errando a traballar dun lado a outro e sen descansar. Eurovisión no polo. Este ano teño unha gran preocupación. Buscan candidatos para Eurovisión. Candidatos hai suficientes, pero que canten ben, iso é diferente. Don Eladio presentouse con unha copla sevillana, pero o xurado dixo, ese home non gana. A tiche subiu ao escenario contenta, e o público berrou, esa canción é dos 60. O concurso discurría calmado, ata que Norberto subiu ao estrado. Que alegría, que graza, que saleiro, aquilo parecía un galiñeiro. E como todo ia mal, e non acabase fatal, chegou Carmen a cociñeira e cantounos unha muñeira.